No tema das caixas, creo que onte asistimos, e dentro do Partido Socialista o defendemos unha vez máis, a unha lei que nace lastrada, unha lei de corto recorrido. O Goberno galego sabe que esta é unha lei de moi corto recorrido, porque hai unha modificación da lei básica anunciada para este semestre, e hai unha lei que nace unha lei diseñada para controlar as actuales estruturas das caixas galegas e impoñer as decisións políticas do PP. É curioso cando vemos hoxe que os medios de comunicación vinculan claramente a nova lei de caixas coa decisión política do Partido Popular hacia o futuro desas caixas. Desde onte poden ter a seguridade de todos os galegos de que as caixas están máis politizadas. O Partido Socialista de Galicia o que vamos é analizar agora polo miúdo ainda máis esta lei, non? Non temos nin planes nun sentido nin outro, non? O que non cabe dúda é que me temo que esta lei vai a ter un aluvión de recursos. Me temo que vai a ter un aluvión de recursos. Se nós o faremos ou non, pois nós o traballaremos e decidiremos o que entendemos que é mellor para este país. O principal recurso é que vamos a traballar día a día para que non se consume o control do aforro galego por o Partido Popular. No compromiso dos socialistas ca recuperación do empleo en Galicia. Feijóo vai a colocar a este país en 250.000 parados no ano que ven. E dice que ese non é un problema del. As políticas activas de empleo son competencia ao 100% do Goberno galego. E Feijóo dice que eso non é un problema del. Se reduciron os fondos de políticas activas de emprego, se hai máis seres que nunca, está caendo claramente, estamos encabezando o crecemento do desemprego en España e o presidente sigue dicindo que non quere facer nada. No mes de febreiro, os socialistas de toda Galicia, en cada provincia e en cada ciudad, poñeremos en marcha grupos de traballo para pactar e promover políticas activas de emprego. E dende onde gobernemos, concellos, diputacións, e donde non gobernemos, con accións propositivas nos mesmos concellos, diputacións do Parlamento galego, vamos facer da loita contra o desemprego o eixo fundamental da política socialista do ano 2010. Feijóo, ao longo destes anos, o que fixo foi paralizar este país e dividir este país. Dividir na confrontación lingüística, donde conseguiu dividir a sociedade e agora vemos que con preocupación vai trasladar esta división ás aulas. Agora vai botar tamén ás aulas ese pulso de haber quen é o que fala dunha maneira e o que fala de outra.